Xoán Carlos Bascuas é un dos protagonistas da convulsa historia recente do nacionalismo galego. Desde o seu posto de profesor de Traballo Social da Universidade de Santiago de Compostela, observa o devir da política galega desde a experiencia e a distancia de quen xa non participa activamente no seu día a día. Durante o goberno de coalición entre socialistas e nacionalistas, ocupa o cargo de delegado de Consellería de Vivenda na provincia da Coruña. Após a crise que sacude o BNG en 2012, decide abandonar esta organización e impulsa a creación de Compromiso por Galicia, forza política da que foi o seu primeiro secretario xeral. Os pais decidiron retornar a Galicia cando tiña 5 anos e medio, acaba de hacer miña irmá. Afectou, por exemplo, na miña lingua, porque a lingua que eu falaba era o alemán, entendía perfectamente o castellano, e entón o que me pasou foi que ao chegar a Santiago de Compostela, pois estive nunha inmersión lingüística en castellano. Eso fixo tamén que non vira como propio o galego. Logo, co paso do tempo, meus pais son de perto de Santiago, íamos cada fin de semana alá, un curmá meu criouse con nós, ele era galego falante, aí fun introducíndome no uso do galego. Consciencia política nacional sobre o que significaba ter unha lingua propia e a identidade como pobo, pois eu creo que empecé a tela con 17 anos, máis ou menos. Eu criei-me en Santiago de Compostela xusto en riba da sede do PSGG. Pois empezas indo de pequeno a buscar pegatas e terminas enterándote hasta de certos preceptos ideolóxicos. Era un partido que me gustaba moitísimo, sin embargo a min parecíame que era un pouco máis moderado na cuestión da reclamación do poder político para Galicia. Eu era o que se podía chamar naquela altura un escarranchado, gustábame o discurso do BNG na cuestión estrictamente nacional, pero gustaba máis a cuestión, o discurso do PSGG na cuestión do social, do económico, do cultural. Co paso do tempo, vin que xurdira un partido político no interior do bloque, que era a Esquerda Nacionalista, e que para min conxugaba aqueles dous aspectos, que era un partido nidia e claramente independentista, pero que ademais estaba no plano da esquerda. Eso para min foi suficiente. Contactei con eles por correo, é dicir, son un suxeito completamente externo á cultura da endogamia política, da cooptación e de todo este tipo de cousas, senón que fun eu para lá, non coñecía a ninguén. Contactei con, creo que fora con Paco Manrique, quedamos un día a tomar un café, e a partir de Esquerda Nacionalista afiliei-me tamén primeiro ao Bloque Nacionalista Galego, pero logo dixeronme que era mellor que me afiliara a Galiza Nova, e así que me fun para Galiza Nova. As conclusións que podo tirar da emerxencia política do Bloque Nacionalista Galego naquel momento, pois están ditas por moita xente. Primeiro, obvia e claramente unha reforma electoral que subliu a barreira electoral do 3% ao 5% e fixo que todo o nacionalismo quedara barrido ou que se obligara a concentrarse nunha única forza política, que foi o que soubo facer o Bloque Nacionalista Galego naquela altura, que é integrar a forzas políticas que se vían con dificultades de superar aquel 3%. Estaba Esquerda Nacionalista e o UPG no interior do bloque, pero tamén foi a incorporación do Movemento Comunista de Galicia, que era despois Inzar, que máis? O propia Unidade Galega, foron incorporándose distintos, o PNG-PG, foron incorporando distintos colectivos que deron ao bloque o sentido de fronte que tivo naquela altura. O papel estelar de Beiras é indiscutible en todo ese proceso. E logo, pois que tamén creo que houve un segmento da sociedade, a máis consciente e a máis nova, que vía o que acontecía en Galicia, acontecía en Euskadi e Cataluña e que non acontecía aquí. Creo que esos foron as chaves, E logo tamén un PSOE que despois do papel de González Laxe na presidencia da Xunta, o papel que tivo o PSOE de Madrid con respecto ao PSOE que actúa en Galicia, pois foi determinante para que non terminara por
situarse como unha forza política galeguista. Creo que son basicamente as razóns que explican esa emerxencia política do Bloque Nacionalista Galego con Beiras de portavoz. Creo que na década dos 90 viuse e entendeuse. De feito, fixeronse aquela Asamblea Nacional no Carballiño, pode ser. No Carballiño ou en Ourense, non estou seguro, fixeronse un par de asambleas que eran integradoras e foron realmente, non? Mesmo pois incorporando a diferentes persoas procedentes desas forzas que se integraban nos órganos de dirección a diferentes niveis e tamén na representación institucional. Creo que naquela altura si hubo pois grandeza de miras, e hubo grandeza de miras por todos os que pilotaban aquel BNG, desde os independentes, o que sería despois Esquerda Nacionalista e, sobre todo, a Unión do Pobo Galego. Agora mesmo non sei se habería esa altura de miras, non? Naquela altura, sí. Naquele momento sí que houbo. E creo que foi unhas chaves do éxito daquel BNG. Creo que o PSOE si ten unha actitude máis reivindicativa da figura de Touriño e do papel do PSOE naquele goberno. Pois hai moitísimos eventos políticos nas que participan a dirixencia do Partido Socialista Obrero Español en Galicia e participa Touriño. Sin embargo, non vexo que o BNG reivindica a figura de Quintana nin a ninguén daquele goberno. Se acaso, pois a Suárez Canal, que fora Conselleiro de Agricultura, e en moita menor medida a Fernando Blanco, que fora Conselleiro de Industria, non? Pero eu sí creo que aquele fora un goberno pois probablemente dos que fixo máis avances no autogoberno, na reivindicación de competencias, salvando o período do tripartito, que foi onde máis competencias se pediu, non, para Galicia, e máis se conseguiron. Tamén estábamos nunha fase constitutiva, como quen di, do autogoberno galego do Estatuto de Autonomía. Con todo, a razón pola cal creo que o Bloque non o reivindica é por unha cuestión que está presente no que acontece no 2012, que é pois unha xente que quería distanciarse manu militar daquela xestión de goberno e outra xente que quería reivindicala, que se sentía herdeira, que creía que tiña que ser partícipe do discurso político do BNG. Bueno, pois, ante esa dicotomía que non permitía puntos intermedios, pois se chegou a algunhas das derivas do 2000, bueno, do que aconteceu na Asamblea Nacional de AMIO. Clarificación. A palabra, este termo non é meu, é un termo que lle escoitei directamente a Francisco Rodríguez, secretario xeral, bueno, naquela xa non, da Unión do Pobo Galego, non recordo se era secretario xeral ou non. O termo clarificación que lle escoitei a él porque, como dixen, había diferentes formas de interpretar a xestión posgoberno. Uns que querían renunciar a todo aquelo, que falaban de unha volta a unhas orixes discursivas, máis críticas coa xestión, que esa idea de que para ampliar a base social do nacionalismo había que ter unha visión máis ampla ideolóxicamente, ou de bandas máis amplas, se se quere, e outros que dicían que non, que había que o que estaba acontecendo, que estaban perdendo as raíces, e que, por lo tanto, hai que volver ao principio para reforzarse. E logo, por outra banda, pois había o discurso de outro segmento que terminou sendo máis importante a nivel electoral, que o que formulaba era que había que volver a formulación originaria do Bloque Nacionalista Galego e que logo demostrouse na práctica real que non foi así. Creo que foron esos os tres segmentos que se manexaron. Os que apostábamos por unha liña de actuación máis parecida ao goberno, pois terminamos sendo moi poucos en relación ao que se presumía que debía de ser. Os que se presumía que eran menos, que eran os que reivindicaban o beirismo, terminamos sendo moito máis, e o BNG pois terminou sendo pois todo menos unha fronte en termos, digamos, orgánicos, non? O que pretendía Compromiso por Galicia era ser unha forza política galeguista, progresista e socialdemócrata.
nada novo no sentido de que xa estira no seu momento algunha forza política que se reivindicaba ese discurso, como fora, por exemplo, o PSGG Unidade Galega. No? Eso. Hai xente que creemos que o mapa político galego pois ao mellor podía ter precisado de dúas forzas políticas que foran alternas entre sí e que tiveran tamén vasos comunicantes. Que un elector pois que reivindica un teito de autogoberno máis elevado para Galicia, non queira votar o BNG, pois tivera a opción de irse con xente que, digamos, máis autonomista, polo menos nas formas, non? Ou que unha persoa que fora máis defensora do estado do benestar no clásico discurso socialdemócrata, pois fora buscando unha alternativa anticapitalista se non lle gustaba aquela forma. É dicir, que houbera alternativas, opcións. Que fai un elector que non quere, nacionalista, que non quere votar o Bloque? Pois ter que votar o Bloque, non lle queda outra. A día de hoxe non lle queda outra. Se é unha persoa responsable para co país, non? E entende as eleccións en termos de eleccións, de optar. Sin embargo, non hai alternativas, non hai opcións partidarias, como ocurre en outras nacións. E eu creo que para facer un país libre, ese país libre ten que contar con opcións. Alguén pode decir, bueno, é que o Bloque podría ter sido unha fronte que unha vez alcanzado un nivel de representación institucional pudera pois, dar lugar a esa pluralidade partidaria. Eu creo que non aconteceu e dubido que poda acontecer, o gallán me equivoque. Pero é o que eu penso que para facer un país libre ten que haber tamén, polo menos, liberdade de opcións. E fíxate que en ningún momento utilicei a palabra dereita, porque hai moita xente que intentaba identificar a Compromiso por Galicia coa dereita nacente do galeguismo. E non o era. Non discuto que non houbera xente procedente dun discurso, digamos, máis liberal, socioliberal, que non sei o que é eso, ou desa natureza, máis tradicional, conservadora. Non o discuto. De feito, a día de hoxe, Compromiso por Galicia xa non é, o que queda de Compromiso por Galicia xa non é socialdemócrata, non? É outra cousa. Bueno, pois, había xente que empurraba, intentaba etiquetar a Compromiso por Galicia con aquilo, e non era así. Simplemente eran, pois, como podes ver, algo que se estira en outros momentos e que non terminou por callar nin entón nin agora. Primeiro, Compromiso por Galicia ten un programa de liderado, e o digo eu que fui un secretario xeral, non? O programa de liderado é: somos un grupo dentro do BNG donde 2/3 da xente nunha asamblea decide marcharse, pero que non quere marcharse é o seu portavoz nacional. Entón marchámonos sin portavoz nacional. A que podería ser a secretaria xeral emerxente dese novo partido político que se estaba a fraguar, Teresa Taguas, pois en ese momento as circunstancias da vida fan que retorne a México e non vai participar neso. Hai que escoller un secretario xeral dentro que hai, e escolleron o que había, que era eu. Podía ter sido Rafa Cuíña, pero en aquel momento el declinou. Eu entendo que a mellor como consecuencia de que non tiña un coñecemento do que podría ser a potencial base militante de Compromiso, e logo porque había un segmento tamén que identificaba a Rafa coa súa procedencia do Partido Popular e non lle gustaba moito esa connotación, ou o propio Xosé Manuel Pérez Bouza, que ademais acababa de saír do BNG. Bueno, as cousas cadraron así. Non é que fora secretario xeral por sorteo como lle tocou a Albert Rivera, pero os meus compañeiros e compañeras entenderon que era o que podía ser, non? Así que, ao ser secretario xeral, tamén optei a presidencia da Xunta, e é evidente que eu non teña o grado de coñecemento que tiñan outros líderes políticos galegos, nomeadamente Beiras, non? Que creo que está totemizado, e, polo tanto, moita xente que non sabe nin siquiera o que fixo políticamente Beiras ten un moi valorado políticamente, non? E iso pasa como a Castelao. E, bueno, pois, claro, esa figura pois axudou moito a tirar por aí. Logo, a cuestión dos cartos, claro, se ti utilizas como soporte a Izquierda Unida, Compromiso por Galicia non tiña ningún soporte económico, ningún. Moita xente me decía, nos dan dinero los vascos. Non. De feito, a primeira campaña sufragámoslo con un crédito que soportábamos Rafa Cuíña, Manuel Pérez Bouza, Iván Marrúe e máis eu. Foi así. É dicir, en ese momento,
pois compañeros e compañeiras de Compromiso por Galicia que tiñamos a responsabilidade, palmábamos pasta, non ganábamos pasta, como moita xente pensa que acontece na política. Logo, pois tamén o papel dos medios de comunicación, non? Había que castigar ao Bloque. Quen podía castigar ao Bloque mellor, Beiras ou Compromiso por Galicia? Pois Beiras, pois utilicemos o movimento de Beiras para castigar ao Bloque. Que máis? Pois hai multitude de causas, non? E fenómenos que explican isto, non? Logo tamén a falta de paciencia. Era o momento no que xurde Ciudadanos, posteriormente Vox, non? Van xurdindo así forzas políticas que teñen un éxito inmediato. Entón, moitos compañeros de Compromiso por Galicia entenden que hai que arrimarse a onde está o éxito e deciden abandonar Compromiso por Galicia. Isto coincide coas mensaxes que lanzaba tamén o beirismo de que Compromiso por Galicia ten moi boa base militante, pero a súa dirixencia non a queremos, non? E logo tamén pois, o veto de Yolanda Díaz a Compromiso por Galicia para participar nun proxecto común, non? Que, bueno, nos fixemos un referéndum, estábamos dispostos a participar no proxecto común contra o meu propio criterio, e o que aconteceu foi que, cando dixemos que sí, pois atopámonos con que Izquierda Unida decía no. Se acaso que vayan no cupo, así dito, no cupo do novo proxecto común, do grupo de Beiras, reservándose a posibilidade de vetar nomes de persoas que foran as listas. E nós xa sabíamos que había dúas persoas, unha era Rafa Cuña e outra era eu. Eu estaba disposto a participar neso e non ir en listas, pero os meus compañeros dixeron, home, isto é unha tomadura de pelo. E así, múltiples causas, pero así ditas a fume de carozo, eu diría que este tocho que acabo de soltar son as razóns principais. Eu recoñezo que non lle tiven moita querencia ás mareas, e voume explicar. Non me gustaba moito a idea de participar con forzas políticas con representación en Madrid. Que alguén chamaban pois forzas políticas federais, non creo moito no federalismo español, non o creo, non? Porque a vista está que sempre que houve ocasión, pois minimizouse o discurso político galés, tanto na fronte popular, tanto nas épocas da fronte popular, como na transición, como os distintos procesos que houve de participación con forzas políticas españolas sempre aconteceu o mesmo. Non era nada novo. Advertíase constantemente, vai acontecer isto, que vos van deixar tirados. E foi o que aconteceu, basicamente. Unha sucesión de desleixos entre forzas políticas integrantes dese proceso e persoas que dirixían ese proceso deu lugar pois, ao esmorecemento, a unha suba brutal, rapidísima, a unha caída tamén moi rápida, non? Pois refírome a que houbera expresións partidarias de diferente índole que podan convivir entre elas, non? Eu creo que o Bloque dos anos 90 soubo facelo máis ou menos ben. E agora mesmo, pois, non o vexo. Alguén me di, o Bloque sigue sendo unha fronte porque hai unha pluralidade de individuos que pensa de forma distinta. Home, claro, eso ocurre tamén en todos os partidos políticos, non só nas frontes partidarias, non? Penso que sería positivo que houbera pois, unha pluralidade partidaria. Pero, bueno, quen dé consellos é mellor que dé de comer, non? Hai menos xente moza que fala galego, pero a xente moza que o fala é máis consciente ideolóxicamente do uso do idioma. É dicir, cando era nova había moita máis xente que falaba galego, pero é xente que non identificaba o uso do galego con unha posición política, con unha posición identitaria ou con un discurso de ningún tipo. Agora o que vexo, a miña percepción é que efectivamente hai menos xente moza que o fala, pero é máis consciente de por que o fala. Sobre como incentivalo, pois, eu creo, unha medida moi pouco popular, é a inmersión lingüística. Aquí vemos como moitos pais e moitas nais, cando queren que o seu fillo aprenda un idioma, mandano fora para que o aprenda. E mandan nunha familia ou nunha institución que están aí falando todo o tempo no idioma que queren que o rapaz aprenda.
E eu creo que o galego está nunha situación na que eu reivindicaría a inmersión lingüística. E logo tamén creo que hai que incentivar o discurso da utilidade. Non é algo que eu crea, sino no que entendo que a sociedade valoraría. Se nós facemos unha achega normativa ao uso a lusofonía, a normativa no idioma portugués, non digo unha sintonía plena, pero que se vexa que hai unha irmandade real entre o galego e o portugués, creo que moita xente se daría de conta da utilidade, que, insisto, non é algo que eu entendo, a mí non me fai falta, pero creo que hai unha parte da sociedade que xe lle viría moi ben desde unha perspectiva económica, laboral e cultural tamén, non? Pero, bueno, falo desde unha perspectiva moi pragmática. Non é unha aliada, pero un instrumento que ben utilizado podría ser moi útil. Lamento que de partida se diga, pois, por parte de segmentos moi importantes do nacionalismo, que a Unión Europea non nos vale. Eu creo que si nos vale, porque é o mesmo que dicir non nos vale o Reino de España. Pois depende que instrumentos utilices para ir conseguindo ese camiño de conciencia, ou as diputacións non nos valen, pero utilizámolas. Pois claro que sí, hai que utilizar todos os recursos e todos os resortes a teu poder. Había unha frase de Arzallos que decía canto máis Bruselas, menos Madrid. E é certo. O Reino de España está nun proceso de cesión de soberanía cara á Unión Europea. Bueno, eso interésalle a todos aqueles que queran reivindicar o seu autogoberno na medida en que queran reivindicalo. Que esa institución está sendo gobernada por liberais e neoliberais? Sí, é verdade. Os neoliberais, que ademais son moi particulares neste contexto de guerra con Ucraína e saída da pandemia, con medidas políticas que non se caracterizan co discurso tradicionalmente liberal, non? Pero que eu creo que é un campo moi importante para dar presenza ás nacións en Estado. Electoralmente, o sistema electoral creo que tamén é moi positivo para que consiga presenza o nacionalismo galego. Eu creo que tamén hai que poñer todo eso en valor e creo que sinceramente non se está facendo o suficiente. E eu o que vexo é que que ao pobo galego, na maior parte, isto non lle importa nada, pero que se tiveran que escoller, eu teño a percepción de que as elites políticas do nacionalismo están máis próximas a unha república galega, eu tamén, que a un estatuto novo, non? Pero claro, eu vexo que o pobo o que reivindicaría, se que reivindicase algo, estaría máis próximo ou sería máis digerible polo pobo aceptar un novo estatuto de autonomía, creo eu. E creo que iso tamén dá a ver unha parte do problema que hai no nacionalismo, que creo que a veces corre máis que o seu propio pobo. Esta é unha impresión que teño,